Benvidos a un novo Informe en V. Dis que o noso fogar di moito da nosa personalidade. Tamén que os lugares nos que vivimos influen de xeito importante en nós. É por iso que hoxe, botando unha ollada á Casa de Picasso na Coruña, descubriremos, por exemplo, que supuxo Galicia na súa incrible traxectoria artística. En Rianxo, o que destaparemos serán os segredos da Rúa de Abaixo, onde en apenas 100 metros naceron tres xenios das nosas letras, como a Castelao, Dieste e Manuel Antonio. Todo iso e máis se nos acompañan, porque hoxe Informe en V coase sen facer ruido entre as paredes de 4 asombrosas casas senlleiras. Que o bosque animado de Venceslao Fernández Flórez é en realidade a fraga de San Salvador de Cesebre é cousa coñecida. O que non é tan sabido é que nesta parroquia de Cambre segue aberta e en uso a casa na que o escritor e a súa familia pasaron moitos veráns. Yo soy uno de los descendientes de Venceslao, que solamente quedamos dos, mi hermano Venceslao y yo. Soy Antonio Luis Fernández Flórez. Esta casa es un regalo de Venceslao a Manina. Manina es mi abuela. Manina era una mujer fuerte. Tuvo un grave problema cuando murió su esposo y quedó con 6 hijos que cabían debajo de un pañuelo. Foi precisamente a morte de seu pai a que empurrou a Venceslao, o maior dos 6 irmáns, ao mundo do xornalismo. Con só 15 anos xa era redactor de La Mañana. Foi o principio dunha carreira exitosa que co paso do tempo lle permitiu adquirir esta casa hoxe convertida nun museo vivo que serve para coñecer un pouco máis o prolífico escritor e xornalista coruñés. Aquí hay una parte importantísima de la biblioteca personal de Venceslao Fernández Flórez, parte porque estaba aquí, parte, bueno, que son la mayor parte, o sea, la casa es de la Diputación y la biblioteca es de la Diputación también, ¿no? Se han comprado después cosas, hay algunos manuscritos importantes, cartas privadas, primeros ejemplares de la obra, objetos personales, la casa, la cama donde él veraneaba y mucho, pero desde el punto de vista del investigador, una buena cantidad de cartas, de documentos privados que hablan de lo que late por debajo de la literatura. Dentro do museo hai distintas salas que son visitables e que a xente pode facer un pouco un recorrido pola vida, pola obra do escritor, de Venceslao Fernández Flórez. Entón, nesta primeira sala, nós o que temos é unha colección da obra de Venceslao. Hai moitos títulos, moitas edicións, para ver tamén un pouco non só o traballo literario, sino a relación que tivo con distintos ilustradores. Con debuxantes galegos tivo moi boa relación, non só con Castelao, senón tamén con Castro Gil, que era un grabador de Lugo, e a primeira edición do Bosque Animado precisamente leva un traballo deste home de Lugo. Outras cousas que tamén podemos ver aquí, pois paneis con fotografías feitas por Félix, por un irmán de Venceslao. Cuando vivían en La Coruña toda la familia, pues Cesebre era como el sitio de huir de la ciudad para venir al campo. Él marchaba a la Fraga y cuando volvía se encerraba a escribir lo que había vivido ese día, pasear por el bosque, la Fraga. Le encantaba jugar al croquet, esgrima, hacer esgrima. Bueno, diversiones propias de la época. Siguió viniendo hasta su muerte.
Nesta saliña, o que nós temos é pois un pequeno salón onde eles tiñan un espacio para tertulias, para botar unha soneca despois de xantar, por exemplo, que tamén é un sitio moi apropiado para recibir visitas, e conserva o mobiliario original, as alfombras, as lámparas, documentos persoais do escritor, tales como a súa pluma, carné de prensa, os estatutos da Asociación da Prensa da Coruña, da que el foi tamén fundador, e logo tamén unha mostra de distintas caricaturas que distintos debuxantes lle fixeron e onde se pode percibir que tiña un perfil característico e, sobre todo, moito sentido do humor para defendelo. Pois nesta parte, nesta primeira planta, temos unha saliña, agora mesmo dedicada a sala de investigación, digámoslo así, onde se conserva o piso original tamén, que se pode ver aquí agora mesmo. Temos o dormitorio de Doña Florentina, da nai de Venceslao, que era un dos espacios máis amplios, tal vez máis luminosos, co seu balcón hacia a zona da vía do tren. E logo nesta outra parte xa está o espacio particular de Venceslao, onde el tiña pois o seu dormitorio, a súa galería e o seu despacho. Esta puerta marcaba como un dominio donde podía aislarse. Era como un apartamento dentro de lo que es la casa, que no era exclusivo, o sea, podías venir cuando quisieras, pero la familia se lo respetaba. Bueno, este maletín era típico. Este maletín al que le faltan 40 pegatinas de estas, estaba totalmente cubierto de pegatinas y era, pues, decir, Venceslao, el tío, se marcha o llega. Nese dominio privado destaca sobre todas unha estancia. O despacho de Venceslao Fernández Flórez garda os secretos dun apaixoado das letras que chegou a formar parte da Real Academia Española. Él escribió aquí muchas de sus obras últimas. El problema es que a nosotros nos gustaba correr por el pasillo de casa. Y él decía que le pateábamos el cerebro. Y a él le gustaba mucho escribir por la noche. La noche escribía muchísimo. Tenía una mesa enorme, pero llena de libros. Todo, los sillones que había llenos de libros abiertos, la mesa con libros abiertos y él sentado en una esquinita con un taco de cuartillas en una esquinita y escribiendo sin poder apoyar en la mesa. Era un hombre pulcro, muy pulcro. Era un hombre prudente. Era un hombre que nos enseñó a mi hermano y a mí pues muchísimas formas de expresarnos. La torpeza fue nuestra, que no aprendimos todas, ¿no? Esta es la galería, tiene una vista muy bonita. El bosque, la Fraga, está allí al fondo. Esta era más una zona privada de aislarse, Venceslao, y de recibir a determinadas visitas que no eran las habituales. La anécdota más famosa, pero no vino aquí a la casa, la anécdota más famosa es Comeiras. Hubo un día que le dijo a otra persona, le dijo, hombre, hace mucho que no veo a Venceslao. Pues si tú quieres, viene a verte. Y cuando entró le dijo, Franco, le dijo, hace mucho que no te veo. ¿Cómo no vienes a verme? Y le dijo,
no tengo nada que pedirte. Hay que tener en cuenta que Wenceslao que es una figura profundamente ambigua, ¿no? Es decir, todo el mundo dice Wenceslao que apoyó el régimen, Wenceslao estaba a favor del aborto, era ateo, por lo menos agnóstico, era antimilitarista, estaba en contra de los ritos tradicionales y de la cursilería del pueblo español. Es decir, es un personaje muy difícil de catalogar y muy difícil de clasificar incluso como escritor y también como persona. Era un hombre complejo, ¿no? Desde luego, es muy mal conocido. Hay muchos factores entrelazados en esto. Por una parte, el hecho de que sea un humorista escritor, que esto impide que los libros de literatura se tomen en serio. Y en segundo lugar, su excesiva popularidad en vida. Es decir, este es un hombre que en los años 20, los años 10, vendía ejemplares como puede vender Oyola. Estamos hablando de que él era publicado en las colecciones se llamaba la novela semanal y que se vendían 60.000 ejemplares. Entonces era un escritor demasiado popular para ser un gran escritor. Era demasiado popular, era un humorista y por si acaso le faltaba algo para acabar de rematarla, después fue un escritor de derechas, del régimen. A Casa Museo de Wenceslao Fernández Flórez é un dos centros culturais máis activos de Cambre. Grupos de teatro, concertos, conferencias teñen a súa sé en Villa Florentina. A Fundación agarda agora internacionalizar a sora dun lugar que foi fundamental na vida e obra dun Wenceslao que viviu intensamente en Madrid, pero que non esqueceu as súas raíces. Él estaba en Madrid, dentro de todo ese ambiente urbano que para él debía de ser tamén bastante atraínte por unha parte, pero ao mesmo tempo cargante por outra, é un pouco a miña impresión, a miña deducción. E vir a Cecebre penso que supoñía unha especie de liberación, vir a estar aquí relaxadamente e, sobre todo, como penso que tiña un carácter moi observador, moi atento, para despois el tamizar todas as cousas que observaba dos paisanos, das xentes e demais, e todo iso empregalo para escribir, para vertelo nas súas novelas, porque de feito non só Bosque Animado, sino moitísimas outras novelas reflexan, de alguna maneira, esa capacidade de observar, de escoitar, e hai personaxes como Bolboreta que está collido de xente deste entorno. Wenceslao lo que nunca pudo olvidar es que era gallego. Foi un dos maiores xenios da pintura. As súas etapas en Málaga, Barcelona e París son as máis populares, pero Pablo Ruiz Picasso tamén foi coruñés. Chegou cando tiña 9 anos e viviu neste céntrico piso da cidade herculina ata os 13. Atopámonos no número 14 desta rúa, no centro do que se chamaba naquel entón Ensanche Coruñés. Detrás de nós, a Plaza de Pontevedra é moi importante porque o Instituto Eusebio da Guarda, bueno, pois é fundamental. Non só era naquel momento un edificio realizado para ser Instituto de Bacharelato, senón que tamén era sobre todo Escola de Belas Artes. Non? Bueno, pois, se queredes, convido-vos a entrar a ver onde viviron. Xa estamos dentro da casa onde viviron aquí, insisto, pois os Picasso, non? Dende o ano 1891 ata o ano 1895. Visitar este lugar é fantástico porque un non só ve onde viviu este xenial artista, sino que ve como eran as vivendas clásicas, típicas, non? Burguesas da Coruña, pois nese momento, non? Finais do 19, que empeza nun meeting room, é dicir, nunha salita de estar, e remata precisamente noutra, non? Entón, entre as dúas salas, bastantes habitacións, un baño de estilo imperio, que agora vou explicar en que consiste, unha cociña tamén vizcaína e finalmente pois a outra salita de estar que daba, digamos, a parte que hoxe é convertida nun patio de luces, aínda que no seu momento tamén se podía ver, evidentemente, pois o mar de Riazor. Estos son baños absolutamente de luxo, estamos falando do ano 1891, só en vivendas moi contadas, non, das burguesías coruñesas, pois podían dispoñer desta infraestructura. Debía ir a moza, buscar auga a fonte de Santa Catalina, que está aquí moi cerquiña, logo debía subir, debía quentar esa auga, enchela, para que os señores se puderan bañar. Mudouse o número 14 da rúa Paio Gómez cos seus pais e as súas dúas irmás, Lola e Conchita.
Ruiz Picasso foron os primeiros inquilinos do segundo piso deste inmoble. O seu pai era mestre no Instituto de Belas Artes, no que tamén estudou Pablo. Estaba tan preto que o podían ver dende as xanelas da casa. Picasso llega aquí a Coruña en 1891 porque su padre obtiene una plaza de profesor en la Escuela Provincial de Bellas Artes de A Coruña. El talento del niño se cultiva efectivamente aquí en Coruña y ya se le aprecia un talento que muy importante, es uno de los alumnos más destacados de la clase e incluso de la escuela, ¿no? Pues tenía en concreto 11, 12 y 13 años cuando estudia en la escuela y es siempre al final de curso uno de los alumnos más brillantes, una escuela que tenía un número muy importante de alumnos, la gran mayoría mayores que él. Vamos a seguir o noso recorrido pola casa de Picasso. Estas son obras moi importantes porque realmente representan os primeiros paisaxes que pinta Picasso na súa vida, non? Esta é a miña torre de caramelo, fixadevos, así chamaba Picasso pois ao faro universal. Fixadevos, obras de obreiros. Picasso capta moi ben a sociedade coruñesa. Como podedes ver, a firma de Picasso sempre é P.Ruiz. Isto de Picasso, isto será a partir sobre todo de Barcelona. Presentar un persoeiro fundamental como é Ramón Pérez Costales. Fixadevos, ese é o retrato que lle realiza a un home que era o gran prohome do momento cando viven os Picasso aquí, gran médico da cidade e logo demais político. Don Ramón Pérez Costales é fundamental para que veñan os Picasso aquí porque ele é o que de alguna maneira propón ou informa a familia Picasso de que existen plazas disponibles na Coruña porque Eusebio da Guarda acababa de construir a súa Escola de Belas Artes. De tal maneira que se don Ramón Pérez Costales non existira, os Picasso non terían vivido aquí, non? A Coruña entonces era una ciudad con unas características importantes también para el desarrollo de este talento. No era muy habitual, por ejemplo, en su Málaga natal, las exposiciones de pintura en la calle. Aquí sí que lo era. De modo que Picasso iba por la calle y tenía acceso al arte incluso de sus profesores. En este sentido, era una ciudad con un pulso artístico bastante importante. Los pintores consagrados los ponían en los escaparates de la calle Real y exactamente lo mismo es lo que hace Picasso un poco antes de irse en un escaparate de la calle Real. Y recibe unas críticas excelentes. La primera sale publicada en La Voz. E aquí vemos cuadros, como vedes, que el expón, xentes sin recursos, pobres. Picasso xa se alinea desde o primeiro momento con xentes con dificultades económicas e capta sobre todo ese ambiente obreril que se vive nesa Coruña fine secular. Picasso sale a la calle con sus cuadernos, exactamente igual como lo hacían los impresionistas. Riazor, el lugar de San Roque, la iglesia de San Jorge, el parque de Santa Margarita, la playa del Orzán. De Coruña nacen temas que luego él seguirá tocando en sus diferentes estilos durante toda su vida. Aquí tenemos un yeso de un fauno. Esto es una estatua en escala más grande, esta es la escala reducida, la tenían en la Escuela de Bellas Artes de A Coruña, ¿no? Picasso hace un dibujo de esta cabeza y esto es un tema que Picasso durante toda su carrera será luego una constante, que es el de los faunos, ¿no? Aquí hay otros elementos también de la escuela, como esta burrilla o borriqueta, que es donde se sentaban los niños para dibujar en la escuela y que es donde está sentada la muchacha de los pies descalzos. Este cuadro que se conserva en el Museo Picasso de París, ¿no? Sobre la muchacha de los pies descalzos hay muchas tesis, incluso había una tesis que era que no era una muchacha real. Seguramente se trate de una niña que se llamaba Consuelo, era familiar del servicio de las muchachas del servicio que tenía Ramón Pérez Costales, ¿no? De hecho le preguntan por qué la pinta descalza, ¿no? Y él dice que la pinta descalza porque las niñas pobres en mi país, dice textualmente, entonces iban descalzas. Aquí también hay otras piezas significativas del Picasso coruñés, como es el caso de la enferma. Tiene una curiosidad, que es que tiene un agujero allá arriba, porque esto pertenecía a los herederos de Costales, y los herederos de Costales lo tenían clavado a una pared con un clavo muy gordo. Este cuadro fue recomprado por el propio Picasso muchísimos años después. Y arriba tenemos el responso por la muerte de Conchita, que Picasso realiza el mismo día de la muerte de la hermana, o sea que imaginaos las circunstancias, ¿no?, en las que fue realizado.
Na Coruña tivo o seu primeiro amor, din que non correspondido cunha rapaza da cidade. Viu por primeira vez unha muller en Coiros, no Orzán. Aquí tamén se estreou coa súa primeira exposición na Rúa Real. Estas paredes foron testemunhas do espertar da súa vocación artística, do seu tránsito á adolescencia, das súas lembranzas máis felices, pero tamén das máis tristes. Os sucesos que protagonizaron os seus últimos meses na cidade marcaron para sempre o destino dos Ruiz Picasso. Esta es la habitación donde murió la hermana de Picasso. Está realmente sentenciada porque el único modo de curarla es un suero antidifterico que no tiene costales a mano. La muerte de la hermana es un factor, desde luego, que no ayuda a que la familia se sienta, desde luego, a gusto aquí, pero no es el factor, digamos, fundamental. Para prosperar, y sobre todo para que prospere el hijo, finalmente acaba en Barcelona y es la historia se escribe así. Finalmente, pues chegamos a outro extremo, onde podemos ver, bueno, pois o único cuadro original, non? que temos neste museo. Este cuadro es la obra maestra del padre de Picasso. Picasso contó a muchos de sus biógrafos que una de las cosas que hacía su padre, que ya había perdido un poco de vista, cortaba las patas de las palomas y se las ponía para que las copiase, ¿no? Con detalle y acabase los cuadros. Cuenta la leyenda familiar de los Morezún que precisamente las patas de estas palomas pues fueron pintadas por Picasso. Contó también a su hija Maya, esto es muy curioso, que los dos, digamos, grandes recuerdos que tenía de su estancia en La Coruña era la muerte de su hermana y el ruido de la lluvia al golpear sobre los adoquines, ¿no? Una imagen o sea, un sonido que Picasso tenía muy presente a la hora de recordar Coruña. Y es una etapa que, según confesó luego, que considera él, tanto desde el punto de vista artístico como desde el humano, pues especialmente feliz. Todo empañado finalmente, pues lógicamente, por la muerte de la hermana. A casa, convertida agora nun museo dedicado ao artista, conserva aínda a súa distribución orixinal. A través destas ventás, o pequeno Pablo contemplaba as pombas que tanto lle gustaban pintar ao seu pai, e tamén a chuvia. Pois vamos a rematar aquí, non é que, en fin, o lugar, verdad, máis elegante, ni moito menos. Hai que ter en conta que aquí, dende esta ventaniña, pois podía saber realmente o que é a plaza de Pontevedra, é dicir, a fachada, que é o Instituto Eusebio da Guarda, e además veíase o mar de Riazor. Logo a lenda tamén di que a nai, María Picasso, pois para controlar a ver que facía Pablo, que moitas veces xugaba a ser toureiro, na esplanada que hai no que hoxe é a plaza de Pontevedra, bueno, pois di a lenda que, como vedes, subíase aquí encima, e a través desta ventana pois podía controlar a ver que facía Pablo Ruiz Picasso as súas andainas aquí en Coruña. Rosalía de Castro é unha muller galega consciente da súa condición nacional, de que era galega e que non era española, polo tanto, eso tiña moi claro, e que quería poder vivir do seu traballo a través dunha profesión que ademais estaba moi masculinizada, que era a de ser escritora. Era unha muller rebelde porque era unha muller que pensaba, era unha muller filósofa, estaba moi en contacto con todo o socialismo utópico, non? E, ademais, era unha muller que tiña unha visión dos sexos e do xénero como unha visión problematizada, no senso de que consideraba que a dualidade masculino e feminino era unha dualidade extrema que provocaba moitísimas distorsións no comportamento das persoas. Hai mesmo alegóricamente representado o problema da homosexualidade a través da androxinia en El caballero de las botas azules, e hai algúns poemas de Follas Novas, en particular un, que se refire ao problema de aquel tipo de actividades sexuais que non se poden facer nin as escuras.
Esa Rosalía sen presuizos, de firmes conviccións, combativa e feminista, pasou aquí os seus derradeiros anos. A casa, convertida en museo en 1972, aínda garda a esencia daquela vida cotiá. Eu sempre digo que esta é a casa de todos os galegos e que aquí sempre arde un lumiño que nos canta a todos. Un lumiño que mesmo quenta o forno, roxa o forno, no que se coce o pan, digamos, da ilusión e da esperanza con que moitos visitantes chegan á casa de Rosalía. Se me permitides, tamén me lembra un poema que se chama Miña casiña meu lar. Un poema no que unha muller ven de Santiago a Padrón cun chover que era arrollar, descalciña de pé e perna, sin comer nin almorzar, etc., etc. E consegue facer un caldo de gloria, di, que me soubo que la mar. Aquí se pasaron privacións, fame, miseria, vamos, eso está, tuveron que empezar a vender os libros todos da biblioteca, vivían prácticamente da caridade pública. Aquí nesta sala había antes dous cuartos, non? Un destinado un pouco ao que sería o comedor e outro ao cuarto das meniñas, non? Na actual transformación e modernización que facemos da súa casa, queremos destinar o conxunto desta sala a unha sala que fale da familia Castro Murguía, de Rosalía e de Murguía, pero tamén dos fillos, como unha especie de factoría cultural. Rosalía ten un libro estreitamente vinculado a esta casa. Ese libro é En las orillas del Sar. É un libro publicado cando Rosalía estaba nesta casa e hai poemas que claramente foron escritos desta casa. En concreto, o poema inicial do libro, que é o poema que lle dá título á obra, Las orillas del Sar. É un poema no que Rosalía fala das fiestras da súa vivenda, unhas fiestras desde as que se ven o templo amado noutro tempo, ese templo é a igrexa de Santa María de Iria, e unhas fiestras desde as que se ve a veiga de Padrón. Nese texto, nese primeiro poema, Rosalía fala de como, desde esa posición, desde a fiestra, muda e se decide a integrarse nesa paisaxe, a buscar os camiños vellos e camiños novos dese mundo que ve desde a fiestra e decide baixar e pisar ese mundo, non? Ese é un poema extraordinario. Fronte ao esplendor literario, a vida real coa súa crueza. Os anos nos que Rosalía viviu nesta casa foron os da culminación dunha pobreza que xa viña de atrás, pero tamén os da súa idade. Tanto a evolución política como a relación familiar, como as dificultades para poder vivir do que se escribía, digamos que foi deteriorando moito a atmósfera familiar, non? E no ano 1877, despois da restauración, realmente empezaba a haber problemas mesmo de subsistencia, de pobreza na casa, non? E hai problemas de convivencia con Murguía, de comprensión intelectual total, pero de afectividade aquelo andaba mal. E aquí nunca conviviu con Murguía, o cal non quere decir que Murguía non fora un home que, desde o punto de vista do apoio que ele podía prestar, que tamén prestouno, e que intelectualmente apreciaba de forma considerável a súa muller. Pero a súa muller estaba ante abismos de todo tipo, abismos filosóficos, morais, sexuais, que Murguía en eso era un home moito máis tradicional. Esta fotografía é a derradeira da familia Murguía Castro. Fíxose na eira desta casa, no mesmo ano no que se publicou En las orillas del Sar, e, por tanto, meses antes da morte da escritora. Dentro da casa, un lugar emblemático desde que esta casa se abriu ao público en 1971 é o cuarto de Rosalía, é a cama
na que morreu Rosalía de Castro, non? Un espazo a veces sacralizado mesmo, non? Na museografía que fixo Filgueira Valverde cando se abriu a casa. Nós imos respetar iso, evidentemente, porque queremos conservar todo aquilo que se poida conservar da vida real de Rosalía de Castro nesta casa. E, evidentemente, imos conservar a cama, imos conservar tamén este detalle histórico, non? Da flor na cama de Rosalía, esta flor que Maruxa Villanueva, que de algún xeito quería reencarnar o espírito de Rosalía, pois depositaba aquí nesta cama. Rosas, cando había rosas, e camelias, cando había camelias. Sempre se dixo, non? Que pediu abrir as fiestras que quero velo mar. Era un delirio de Rosalía de Castro, é un delirio neses momentos finais da vida, cando en 1950 veu visitar a casa Dona Gala Murguía, que era filla de Rosalía, que está na foto esa da familia, pois preguntaronlle Bouzabrei, e os estudosos da vida de Rosalía de Castro, preguntaronlle: Dona Gala, cal era o cuarto? Onde estaba a cama de Rosalía? Aquí. Dona Gala, foi certo que Rosalía de Castro pediu que lle abrisen as fiestas para Velomar? Sí que foi. Pero, Dona Gala, desde aquí non se ve o mar. Entón, Dona Gala contestoulles: ai, meus filliños, daquela non había estas árbores, nin había estes edificios, e que ben se vía a vela dos galeóns subir ata Cesures polo Ulla. A poeta da estrela na frente morreu o 15 de xullo de 1885. Tiña 48 anos e un fondo sentimento de fracaso. Pobre, enferma, aldraxada, no tramo final da súa vida, a luz de Rosalía tornárase escura. Cando ela, digamos, fracasou nese intento de poder vivir independentemente do que escribía a través de novelas en español, e cando o seu proxecto cultural galego de restaurar unha literatura nacional en lingua galega tamén tivo dificultades de tal forma que ela considerou un fracaso, nese momento comezou unha etapa de silencio que está moi ben representada na morte nesta casa, que o enterro foi prácticamente unha reunión de moi poucas persoas, e cando a enterran, colócanlle unha cruz de madeira, enterran na terra, no cemiterio aí de Adina, cunha cruz de madeira que aos 2 meses estaba arrincada. A presión da inmigración e as minorías prenacionalistas que sabían o que representaba comenzaron a premer para que o seu nome fora máis recoñecido. E aí é onde veu a idea de trasladar os restos mortais da Dina a San Domingos de Monaval, para facer como unha especie de homenaxe público e popular. Pero é curioso que cando en 1891 se fai ese traslado, aínda unha parte do establishment reacciona violentamente. E en concreto o arzobispado de Santiago de Compostela négase a que se lle pronuncie un responso. Foi a vontade de moitos o que preservou a súa memoria, entre eles o antigo padroado, hoxe Fundación Rosalía de Castro. Da súa man, parte da auténtica Rosalía sobrevive nesta casa, o derradeiro fogar que habitou. É unha sala que queremos dedicar á Rosalía feminista. Queremos que de Rosalía se están recuperando discursos moi interesantes nos últimos tempos, e un dos principais é o feminista. Esta é a casa de Rosalía, pero tamén é a casa de Murguía, era a casa de toda a familia. Entón, un lugar tiña que haber para Murguía. No proxecto novo que queremos facer vai estar dedicada a Rosalía e a Murguía, os dous, non? Os dous un pouco como os pais. Nai do país tras a súa morte, pero por riba de todo, muller ceiba en vida que soñou e escribiu unha patria, debullando no ar versos e historias. Ela, que nunca tivo casa en propiedade, atopou nesta o espazo preciso da súa inmortalidade.
nosa ruta de hoxe remata non nunha casa senlleira, senón nunha rúa senlleira. En apenas 100 metros, Rianxo acumula os fogares de 3 grandes das letras galegas. Estamos na chamada Plaza de Rafael Dieste, na cal se encontra a iglesia de Santa Columba de Rianxo, na que se bautizou, entre outros moitos rianxeiros, o noso rianxeiro máis famoso, que é Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Se miramos hacia a miña man dereita en este sentido, pois empeza o que é a Rúa de Abaixo, na que se encontran as casas de os 3 ilustres rianxeiros máis coñecidos de Galiza, como son a casa de Rafael Dieste, a casa de Castelao e a casa de Manuel Antonio. Decir que, efectivamente, non é que naceran es proceso en esas casas, sino que en algún momento esas 3 persoaxes viviron aí. Como vedes, chegamos aquí á entrada da Rúa de Abaixo, o que era antigamente a calle principal de Rianxo. Aquí foi onde estableceron a sociedade dos novos ricos as súas casonas, as súas casas, que compartían con xente da fidalguía e con outra xente tamén do pobo que regresaron tamén da América e que fixeron cartos. Era unha rúa xa de certo prestixio, xa de importancia, onde vivía a élite xa de Rianxo. Temos que facer unha parada obligatoria aquí nesta casa, porque esta non é unha casa calquera, é unha casa onde naceu e onde pasou moitos días da súa vida e da súa infancia Manuel Antonio, o poeta do mar, hoxe convertida en casa museo, en museo de Manuel Antonio. Aquí antiguamente albergábase a Telefónica, o teléfono de Rianxo, para falar con calquera lugar, se había que vir aquí, a xunta unhas curmás de Manuel Antonio, que eran as que levaban a telefonía. E Manuel Antonio pasaba a vida entre Rianxo e Asados, unha parroquia que hai aquí a 4 km, porque a nai era mestra de asados. Sempre, xa digo, a súa carencia por Rianxo, ese Rianxo que chega a decir Rianxo é como un escenario que condiciona a todos os personaxes que entran nel. El viña todos os días, prácticamente, facía vida aquí cos amigos, cos curmáns, con Roselio e con Pepe, sobre todo, e con Dieste, cando estaba, levábanse un ano, Dieste do 99 e Manuel Antonio do 900. Entonces, evidentemente, coincidían por razóns xeneracionais, non? É dicir, que compartiron escola, compartiron vivencias, compartiron estudos, coincidiron en Santiago, mentras que Castelao, cando eles empezan a estudar, Castelao xa é licenciado en Medicina, o que fai, e polo que entran en contacto, é que eles, vendo a trayectoria artística e ideolóxica de Castelao, dentro xa do prenacionalismo, ainda non se fundaran as irmandades, eles entablan contacto con ele, con Risco, ca xente destacada do nacionalismo. Moi ben, pois chegamos a outro lugar emblemático, moi importante para Rianxo, como é a casa onde viviu Castelao. Non onde naceu, porque naceu un poquinho máis adiante, así como a 100 metros daqui, nunha casiña que se chamaba o Cabo da Vila. Esta foi unha casa moi visitada por moita xente, ilustre e importante, cando vivía aquí xa Daniel. Daniel chamábanllos da casa, a familia sempre lle chamaba Daniel, non lle chamaban Alfonso, sí. O noso Daniel, dicía Teresa, máis Josefina, cando viña a visitalas aquí, e, polo tanto, é unha pena que estea fechada, cerrada, que non poda ser é un ben de interese público, e, polo tanto, debía de ser xa de uso público, naturalmente, pero, bueno, esperemos que algún día o sexa. Fai pouco editamos un roteiro Castelao para, efectivamente, a esa xente enseñarlle ese espacio vital no que viveu o noso rianxeiro máis ilustre. Temos tamén visitas teatralizadas que estamos cas portas abertas para todos aqueles que queiran vir a coñecer ao pai da patria para nós, que é Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. E
É unha pena tamén, eu laio-me sempre, como hai moitos rianxeiros, de que non esteia enterrado aquí en Rianxo, onde están tamén os seus curmáns, os ínsuas, onde están as súas irmás e os pais, e onde está Rafael Dieste e Carmen Muñoz tamén. Entón, se estivera aquí, sería o lugar de peregrinación de moita xente a Rianxo. E agora imos ir camiñando cara á última parada, que é unha parada obrigatoria, como ides ver. Estamos, efectivamente, diante da casa onde naceu Rafael Dieste. Rafael Dieste González. É unha fermosa casa, é antiga casa con moita historia, porque xa perteneceu aos Dieste xa desde tempos xa moito atrás inmemoriais. Esta casa xa pertence ao Concello de Rianxo e, polo tanto, algún día tamén será museo para recoller a obra, toda a literaria del, a todas as de cartas e todo, en fin, todos os recordos que hai del, que ainda hai bastantes. Cun proxecto aprobado e financiamento achegado pola Deputación da Coruña, a Casa de Rafael Dieste agarda a adxudicación das obras. Tras as súas portas, agora pechadas, escóndese o escenario vital do autor dos arquivos do Trasno. Por aquí, esta era a porta da entrada, consérvase tal cual, é dicir, a estrutura, a partir de aquí, sobre todo, porque aí, co garaxe e demais, fixaronse obras, pero a estrutura, a partir de aquí, é exactamente a que tivo sempre a casa, non? Nesta escaleira, xustamente, aquí estaba o famoso Quinqué Color Guinda, que é un dos títulos da historia e invenciones de Félix Muriel, non? E aquí, xustamente por esta fiestra no teito, decía que a primeira gran visión del do universo pois foi a través, sendo el moi pequeno, non? Conta xusto desta entrada que para ele tiña unha certa maxia, non? Esta escaleira ten o signo fatídico que el caeu desde aí. El viña da habitación do fondo, entonces isto quería vir ao servicio e encende esta luz porque estaba, bueno, levántase de madrugada, eran as 2 da mañán, levántase desorientado e claro, achegouse demasiado desorientado e foi cando resbalou e escorregou de alguna maneira. Tiña 81 anos, era un home maior, de noite, desorientado, e foi a fatalidade que prácticamente pois non se recuperou máis, non? É dicir, en principio tuvo un momento de consciencia, levarno a Santiago e morreu aos 15 días en coma xa. El vivía aquí, nesta parte á esquerda, aquí tiña a súa biblioteca e aquí tiña 2 camas que casi sempre que viña algún amigo con el, pois dormían aquí, non? Aquí, por exemplo, estivo Maside en máis unha ocasión, estivo Sánchez Barbudo, coñecidos escritores, pintores e amigos que pasaron aquí días con él, non? Na cociña, esta fiestra, vamos a chamar fiestra porque era como ele lle chamaba, que é o título da obra da Fiestra Valdeira, pois esta era a que comunicaba ca casa de Castelao, de tal maneira que a través desta de Castelao, pois falábanse, dábanse noticias, eran familias moi cercanas en todos os sentidos. Era unha especie de oco que lle permitía ás 2 familias, sin ter que baixar, comunicarse, non? Este era o salón e prácticamente era a zona máis noble da casa, non? É dicir que aquí había unha mesa, comedor, bueno, toda unha serie de fotografías, aquí había unha estantería con libros e con fotografías dentro da familia, aquí tamén eran fotos familiares e aquí estaba o piano, non? Un piano emblemático da familia porque o tocou xa antes a irmán maior, o Legarita, que, bueno, foi unha vida moi desgraciada, non? É dicir que supostamente, bueno, sin supostamente, era a moza de Castelao, ou ela creía que estaba pouco predestinado que Castelao se iba a casar con ela,
e despois, cando se casa Castelao, ela ve desde a galería a primeira vez que ven coa muller, e tuvo un momento tuvo un ataque destes insospeitados, estuvo gritando, tuveron que levar a Santiago, e non se recuperou máis, quedou en silencio hasta que morreu con 80 e tantos anos. Bueno, esta é unha galería emblemática porque desde aquí eses magnolios non existían, eses plantáronse despois de vir el do exilio, e este ven a finais do ano 60, en decembro do ano 60 do exilio, despois de 20 anos, exiliado, e víase, desde que ele era pequeno, lóxicamente víase todo o Barbanza, non? E ao mesmo tempo o mar chegaba aquí mesmo, de maneira que ele aquí tiña un escaparate, toda a vila se movía alrededor da vista da presenza dele. El di que teatro que empezou a facelo nunha tranca que había aquí, nunha destas portas, que hasta hai pouco conservouse, e que el facía teatro guiñol, poñía unha saba que el facía, e que imitaba, lóxicamente, todo o que vía. As pescas aí, pois, releando polo precio, polo pescado, intercambiando, co ruido, cos cantares, con tal. E di que a súa escola de teatro que foi justamente as conversas do povo. Coa casa de Manuel Antonio convertida en museo e a de Rafael Dieste Camiño de Selo, a vivenda da familia Castelao sería a guinda para unha ruta literaria da que poucos poden presumir. E é que poucas rúas no mundo concentraron tanto talento como a rianxeira Rúa de Abaixo. Eu como rianxeira, que nacín, vivo e espero morrer aquí, pois para min, efectivamente, é un orgullo. Manuel Antonio chama e atrae pois a xente, imaginádevos o que podería ser ter 3 museos de 3 persoaxes coñecidos tanto a nivel galego como tamén a nivel universal, o que podería significar para Rianxo. A Fraga de Cecebre ou as vistas dende a Casa da Matanza, dúas paisaxes vitais que foron inmortalizadas en senllas obras literarias, demostrando a importancia que pode acadar un lugar cotián. E que a casa na que nacemos, xogamos ou vemos apagarse os nosos días, garda sempre dun xeito ou outro a esencia do que fomos. Así rematamos por hoxe. Vémonos a vindeira semana aquí en Informe en V.